A incorporación da antiga comisaría ás instalacións do colexio o grupo tan só está pendente do proceso de desafectación do inmoble de titularidade municipal que no seu día foi cedido ao Ministerio do Interior. Bueno, pois só está pendente do proceso de desafectación, que non é un proceso automático, pero sí que é un proceso que ten que ver ca finalidade para que foi cedida esa instalación, que era pois ao entonces Ministerio do Interior, para as labores de comisaría. A intención do Concello é poder comezar canto antes co proxecto de ampliación ante a boa disposición de todas as administracións implicadas. Trátase dunha obra moi demandada por parte de toda a comunidade educativa deste céntrico colexio que conta na actualidade con preto de 700 alumnos. Todas as administracións están de acordo en esa reversión, que espero que se produzca pois no máis breve plazo posible, posto que xa empezou a funcionar a nova comisaría. Eso vai a permitir que unha demanda pois de todo o que conforma a familia do colexio o grupo, o poder intentar unir esas tres infraestructuras en estos momentos separadas, non? Que sería pois toda a educación infantil, co que é o núcleo principal do colexio, esa nova infraestructura, que, bueno, que entre a propia Consellería e os profesores pois verán cal é a mellor utilidade que poda ter, non?